Bos días, son Macamen Alonso. Hoxe lembramos a festa das palabras. É unha casa, síntome segura, pero triste. O confinamento borra as apertas necesarias para alimentar os sentimentos. Son unha muller feliz no universo da escrita e na docencia atopei o ar que me sustenta. Vivo nunha terra que me acubilla e que é mar, cheo de cinzas e esquecementos. Vou vos ler agora un poema de Carballo Calero que escollín porque fala da casa, da familia e que nalgúns versos pode lembrar os fogares nosos neste momento. 5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba para o campiño e por diante para a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña tía Boa. Tiña unha peza chea de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Ainda vivía miña mae e todos os meus irmãos vivían e enfrente traballaba o señor Pedro, o tanoeiro, e a grande tenda de efectos navais ainda tiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro, e o meu pai era novo aínda, e eu, no mar do mundo, cada día descubría unha illa. Vía o mar da miña fiestra, e chegaban cornetas da mariña, e baixaba os degraus 2 veces o día para ir á escola, e 2 veces rubíalos de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé, e íamos á aldeia en coche de cabalos, e a rúa estaba teigada de pregóns de sardiñas, e de ingleses que vendían Biblias. Eu tiña un pacto con Deus que ninguén dos meus morrería. E o pacto era observado, e eu confiaba na perenidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembralo. Esquecería-o dentro de pouco tempo se non escribese estes versos.